Ben, moi bo día a todos e todas os compañeros e compañeras da prensa. Non se escoitaba, non? Moi bo día a todos e todas, os compañeros e compañeras da prensa que estén seguindo telemáticamente esta rolda de prensa convocada por Compostela Aberta. Acompáñame María Rozas e queremos moi brevemente presentar unha serie de apuntes e de achegas que queremos facer en relación a cuestión que ten estes días maior prioridade, como é o destino dos remanentes, e tamén, e de aí o obxectivo desta rolda de prensa, falar de cal podería ser a mellor forma de tramitalos e as priorizacións máis importantes. Porque dende Compostela Aberta estamos moi preocupados coa situación tan ao límite, tan grave que está atravesando o sector da hostelería, o sector do pequeno comercio e tamén da cultura, pero sobre todo tendo en conta as restriccións tan duras aprobadas recentemente pola Xunta de Galicia e o reinicio dun novo estado de alarma acaban de ser, semella que son un golpe mortal tamén para a hostelería, para este sector na cidade. Como ben sabemos todos e todas, Santiago é unha cidade de servizos. O peso no PIB do sector servizos na cidade é moi importante e, polo tanto, o impacto do peche durante todo este mes dos locais de hostelería está tendo unhas graves repercusións. Non solamente no impacto directo a eses 1.200 establecementos da hostelería, mesmo hai alrededor de 3.000 comercios que dunha maneira ou outra se ven afectados, sino de toda a onda expansiva que produce este peche. Falo de onda expansiva que repercute na cidade en tanto que a maiores, co peche da hostelería, se ven afectadas tamén moitas empresas importantes na cidade de distribución ao sector da hostelería, vense tamén repercutidos o sector maiorista da cidade, vense repercutidas a Praza de Bastos, que tamén nutre a moitos restaurantes da cidade, vense repercutida a pequenas tendas de froita, mesmo panaderías. Polo tanto, o impacto, como decía, esa onda expansiva afecta a un número moi importante de sectores na cidade. Durante estes últimos días tivemos ocasión de manter unha interlocución máis próxima con persoas afectadas tanto no sector da hostelería como do pequeno comercio, e o que nos din sí ou sí de cara á necesidade de falar cales serían as medidas e as axudas máis necesarias e urxentes, fálanos todos e todas elas da necesidade de axudas directas. Se precisan axudas directas para pagar os alugueres, se necesitan axudas directas para pagar os recibos da luz e da auga. Como decía antes, se temos en conta que falamos de 1.200 locais de hostelería e alrededor probablemente máis de 3.000 comercios na cidade, a cantidade de remanentes, de cantidade que se debe achegar en axudas directas ten que ser moi importante. E Compostela Aberta aposta porque esa sexa a prioridade neste momento. Neste momento lamentamos escoitar declaracións tamén do goberno municipal, declaracións do alcalde, donde dese montante dos remanentes hai unha priorización polo asfalto, hai unha priorización polas obras, hai unha querencia por seguir mantendo unha serie de políticas que nun momento de tanta excepcionalidade e de tanta crise como esta, entendemos que non toca. Nesta rolda de prensa, a maiores de indicar que a prioridade de Compostela Aberta sí ou sí é que se poida achegar o máximo posible e o 100% das axudas aos sectores que máis o necesitan, a maiores tamén queremos trasladar unha proposta, por eso tamén María Rozas agora vai a completar esta rolda de prensa falando máis polo miúdo das consideracións técnicas da mesma, da necesidade de levar a cabo unha tramitación áxil que poida inxectar liquidez aos sectores que neste momento en Compostela están afogando. Para Compostela Aberta, polo tanto, é prioritario, e iso non o imos deixar de repetir estes días, é prioritario que a finais deste ano o sector da hostelería e do comercio poda ter cobradas as axudas directas. É prioritario, polo tanto, salvar a estes sectores do afogamento. Estánse afundindo. O que propomos é unha medida que se chama anticipo de subvención, que xa foi empregada en outras ocasións durante o mandato de Compostela Aberta e que foron moi ben acollidas polos sectores que se viron afectadas por elas, porque é unha medida que permite, no momento en que se concede a subvención,
poder facer uso do 100% da axuda concedida, non ter que agardar ata o procedimento de xustificación. E para isto, e para todas as cuestións que implica en termos de ter unha administración local, ter un goberno municipal ao pé da rúa, buscando solucións inmediatas e directas, deixo-vos coa intervención de María Rozas para que explique máis polo miúdo que significa este anticipo de subvención. Grazas. Moi bo día a todos e a todas. De forma moi breve, nos propoñemos esta ferramenta, anticipo de subvención, co obxectivo, como comentaba Marta Lois, de agilizar a tramitación. A situación na hostelería e no comercio pois é moi crítica e o que necesita, entre outras cuestións, pero o que necesita é unha liquidez, unha inxección de liquidez para xa. Xa chega tarde o Goberno Municipal, dende Compostela Aberta xa levamos tempo demandando axudas para o sector e, ademais, se agora xa vai tarde, se lle engadimos toda a tramitación, toda a burocracia que conleva un proceso de subvencións, estaríamos a falar de demorar o pago durante moitos meses. Non, nos creemos que a situación en Santiago é moi límite, que estas axudas non se deben demorar, que deberían entrar en vigor, como decía Marta, antes de que remate o ano, e por iso propoñemos os anticipos de subvención. Cal é o funcionamento dos anticipos de subvención? Pois estes anticipos de subvención están recollidos na Lei de Subvencións, tanto a estatal como a galega. Como comentaba a voceira, en Compostela Aberta, durante o goberno de Compostela Aberta, habilitamos estes anticipos en diferentes convocatorias. Habilitámoslo na convocatoria de cultura para asociacións e empresas culturais ata un 50% de anticipo, e tamén na convocatoria de cooperación ao desenvolvemento, adiantando o 100% dos fondos. Desta forma, unha vez entre en vigor o modificativo que ten que ir a pleno, que ten unha exposición pública de 15 días hábiles, unha vez entre en vigor e se aprobe a convocatoria, esta convocatoria sexa pois concedida, sexa dada aos solicitantes, xa con esa concesión xa podería haber un desembolso de fondos, co obxectivo de que a finais de ano pois todos os locais e todos os comercios de Santiago que soliciten a axuda podan ter eses fondos na súa conta bancaria sen esperar meses de tramitación, de burocracia, de papeleo para justificar eses fondos, non? Ese sería o obxectivo, que habiliten unha axuda do 100%, un anticipo do 100% da subvención, cos requisitos máis sinxelos para agilizar canto antes eses fondos e que os locais e a nosa hostelería e os nosos comercios teñan estes fondos na súa conta bancaria a máis tardar en decembro. Máis nada. Temos unha pregunta. Pregunta Lara da cadena SER. Ven necesario adoptar medidas para evitar o traslado das estatuas do Mestre Mateo de Meigais? O alcalde receita solicitar medidas cautelares. Desde Compostela Aberta entendemos que é posible e probablemente necesario tamén adoptar algunha medida cautelar. Consideramos que esa sería unha cuestión importante. Esperamos uns minutos máis por se entrar nunha pregunta. Sí, eu quería simplemente engadir ao que acababa de dicir María sobre as axudas. Non se escoita, disculpa. Que esta medida que poñemos sobre a mesa do anticipo da subvención tamén ven precedida da grande frustración que observamos no sector cando escoitamos que moitas persoas en este momento aínda non recibiron o pago das axudas concedidas durante o período de confinamento. É moi duro volverlle, dende unha administración local, volverlle a dicir a xente que tramite, que pida unhas subvencións cando ven que aínda non foron quen de recibir esas primeiras axudas. De aí que eu creo que é un momento de reaccionar con axilidade e poñer sobre a mesa as medidas que sexan máis efectivas, non?
Bueno. Creo que nos está chegando unha pregunta agora. Pregunta Lara da cadena SER. O Goberno prevé celebrar o pleno a próxima semana sobre as axudas. Daría tempo? Se hai vontade política e estes días estamos escoitando o Goberno que están traballando a reo, que van a fume de carozo, entendemos que sí que se pode facer, se hai vontade política e o contexto así o exixe. Eu creo que hai que priorizar isto das axudas fronte, como decíamos antes, a querencia polo asfalto, polas obras e por políticas que entendemos que non tocan neste momento, non? A mí, se me permitides engadir, eu creo que, como decía Marta, se vontade política se queda tempo. O que tamén é certo é que necesita un proceso de diálogo, non? O Goberno ten que falar cos grupos da oposición, pero non só cos grupos da oposición, ten que falar tamén cos sectores afectados, que bótase en falta, non? En algúns momentos. E para iso tiña que ter comenzado antes. Estamos a falar dun pleno que quere facerse para a semana que ven, que aínda non está pois ben dialogado cos grupos da oposición, que nos saibamos, que vese pois como certa improvisación, como todos ou gran parte dos expedientes que están xestionando últimamente, nos que as cuestións sempre van por urxencia, non se cumplen os prazos legais para informar a oposición, tramítase todo a trompicóns. En ese sentido, creo que o Goberno municipal e o Concello de Santiago sabía que a situación da hostelería e do comercio estaba nunha situación crítica dende fai tempo e que as cuestións debíanse ter preparado e presentado e dialogado moito antes, non? Pero por parte do Grupo Municipal de Compostela Aberta vamos a poñer toda a nosa vontade e todos os nosos esforzos para que estas medidas sexan aprobadas canto antes. Temos outra pregunta. Pregunta Rosa da Voz se Compostela Aberta fixo xa a súa proposta de canto quere que se destine nos remanentes aos sectores vulnerables. Nos estes días xa fomos comunicando e hoxe estamos volvendo a comunicar na mesma liña que o que Compostela Aberta quere para os sectores afectados e máis golpeados é o máximo posible. Acabamos de poñer sobre a mesa un volumen moi importante de establecementos afectados, tanto da hostelería, falábamos de 1.200 establecementos e falábamos de máis de 3.000 comercios. E botamos contas ao por riba do que poderían ser unhas axudas para cada un destes establecementos, entendemos que hai que ir a un orzamento de máximos. Non queremos entrar tanto nun número exacto, sino da garantía do 100% desas axudas, porque non é momento de que ninguén se quede atrás. Polo tanto, con eses datos, con esta priorización dun modelo de tramitación que pasase por o anticipo da subvención, entendemos que debería poder chegar a todos estes establecementos. Polo tanto, o máximo posible deses remanentes. Pois non hai máis preguntas. Pois moitas grazas. Gracias. Hasta logo, viño.